Vamos a poñer ao señor alcalde o broche do vos xeneroso, que é un diseño exclusivo da asociación, aproveitando que tamén temos aquí Eduardo Pondal, un dos seus versos chamámoslle así, o broche dos vos xenerosos, agradecéndolle ao pobo de Ribeira. Entón vamos a poñer ao seu alcalde o broche dos vos xenerosos. A mostra que ata hoxe puido visitarse na Biblioteca de Ribeira realiza un repaso pola traxectoria persoal e profesional dos primeiros autores homenaxeados polas letras galegas. Está composta por paneis de gran formato que reflexan a imaxe dos autores xunto con unha breve biografía e anacos escollidos das súas obras que nos animan a que sigamos lendo máis polo miúdo os traballos que deixaron editados estes ilustres escritores. Enmárcase no programa cultural Letras ao Camiño, no que colabora a Deputación da Coruña para contribuir a divulgar as obras máis descoñecidas dos autores galegos, enriquecendo así o noso acervo cultural. Hai persoeiros tan importantes como Rosalía, como Castelao, como Curros, como Añón, ou mesmo Lamas Carvajal que temos aquí atrás, e creo que é importante que a xente vaya acercándose a ese tipo de literatura que moitas veces abandonamos por outra, e que creo que os grandes galegos pois están representados en eses 10 anos, e polo tanto é unha lectura máis que recomendable. A próxima parada desta mostra itinerante será en Santiago, onde permanecerá ata finais de xaneiro.